Sí. Bos días. Sesión pública plenaria da Constitución da Corporación do Concello de Boqueixón, convocada por resolución da Alcaldía do alcalde en funcións con data 12 de xuño de 2019. En primeiro lugar, según a orden do día, procederemos á constitución da Mesa de Idade. En cumprimento do disposto no artigo 195.2 da Lei Orgánica 5.1985 do 19 de xuño do réxime electoral xeral e no artigo 37.2 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais, vaise proceder á formación da Mesa de Idade, que estará presidida polo concelleiro electo de maior idade e como vocal o concelleiro electo de menor idade, sendo a secretaria da mesma a da Corporación. Neste caso, a designación corresponde a don José Manuel Canaval Vázquez, como presidente da Mesa de Idade. Don Iván Eirís Castro, como vocal da Mesa de Idade. Rogo a don José Manuel Canaval Vázquez que se achegue á mesa presidencial. Xa está aquí. E, como vocal, don Iván Eirís Castro. Xa está na mesa presidencial. Polo tanto, quedou constituída a Mesa de Idade por presidente, don José Manuel Canaval Vázquez, vocal, don Iván Eirís Castro, secretaria, Eva María Casal Sanjurjo. Pola señora secretaria xeral, vaise dar lectura ás disposicións aplicables para a constitución do novo Concello. As disposicións aplicables á constitución dos novos concellos son as seguintes. Artigo 191 da Lei Orgánica número 5.1985 de 19 de xuño do réxime electoral xeral, que dispón o seguinte. Primeiro, as corporacións municipais constitúense en sesión pública o 20º día posterior á celebración das eleccións, salvo que se presente recurso contencioso electoral contra a proclamación dos concelleiros electos, en cuxo suposto se constitúen o 40º día posterior ás eleccións. Segundo, a tal fin, constitúese unha mesa de idade integrada polos elixidos de maior e menor idade, presentes no acto, actuando como secretaria a que o sexa da corporación. Terceiro, a mesa comproba as credenciais presentadas ou acreditacións da personalidade dos electos con base ás certificacións que o Concello remitise á Xunta Electoral de Zona. Cuarto, realizada a operación anterior, a mesa declarará constituída a corporación se concorren a maioría absoluta dos concelleiros electos. En caso contrario, celebrarase a sesión 2 días despois, quedando constituída a corporación calquera que fora o número de concelleiros presentes. Os señores concelleiros electos asistentes a esta sesión son os seguintes. Don Manuel Fernández Munín, don José Manuel Canaval Vázquez, dona Ana María Seijo Mosquera, dona Marta Magina Copóns Neira, don José Manuel Iglesias Gómez, don Alejandro Bermúdez de Besa, don Jesús Sanjuás Mera, don Xavier Canaval Fernández, dona María del Carmen Soutullo Carolo, don Iván Eirís Castro, dona Ángela Santas Marinas Lorenzo. A continuación, compróbase por parte do presidente da mesa a comprobación das credenciais enviadas pola Xunta Electoral de Zona. Invitas aos concelleiros electos a que expoñan neste acto se lles afecta algunha causa de incompatibilidade sobreviida con posterioridade á súa proclamación, a tenor do establecido polos artigos 6, 7, 177e e 178 da Lei Orgánica número 5/1985 do 19 de xuño do réxime electoral xeral. Consta no expediente da sesión constitutiva a acta de proclamación de electo remitida pola Xunta Electoral de Zona de Santiago e que tivo rexistro de entrada neste Concello en data 5 de xuño de 2019, cos concelleiros que acabamos de mencionar. En acta de proclamación indícase que houve un total de 3 candidaturas, os votos obtidos do Partido Popular, 1.453, número de electos 7, veciños de Boqueixón 916 votos, número de electos 4 e Compromiso por Galicia 160 sen número de electos. A continuación pola mesa vamos a proceder á comprobación das credenciais.
Don Manuel Fernández Munín, don José Manuel Canaval Vázquez, doña Ana María Seijo Mosquera, doña Marta Magina Copóns Neira, don José Manuel Iglesias Gómez, don Alejandro Bermúdez de Besa, don Jesús